Grupo Parlamentario de Marea, señor Lago. Como ese 20 de novembro, hasta me divirto cas intervencións do señor Tellado. Vou gastar un segundo, señor Tellado. O Consello de Facenda ten algunha dificultad para entender isto do IPC. Podía parar o tempo, por favor. Pero silencio, por favor, silencio. A xente pode dicir, o que teño que facer o sei eu. Perdón, silencio. Silencio. Silencio, no. Eso habrá oportuna compensación, non se preocupe. Silencio. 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 Bueno, delle un pouco máis. Un pouco máis, silencio. Vale. Prosiga, señor Lago. Prosiga co seu discurso. Gracias, señor presidente. Bueno, como o Consello de Facenda ten dificultades para entender o do IPC, que o señor Tellado o entenda xa é máis difícil. Señor Tellado, ten razón que no mes de outubro o IPC interanual é 1,5%. Pero, señor Tellado, como en xaneiro foi do 3,1, en febreiro do 3,3, en marzo do 2,7, en abril de 2,8, en maio 2,1, etc., a media interanual do IPC é o 2,23%. Señor presidente, lle dixo o informe do señor Tellado. Empatamos. 14 de outubro. Señor conselleiro, o que non se financia con impostos se paga con recortes ou con débeda. Non hai máis. O que non ingresamos con impostos se paga con recortes ou con débeda. E esa é a diferencia, porque nós pensamos que a través dos impostos, e o pensa, en fin, moita xente que non somos nós, espero que hasta vostede, é posible redistribuir a riqueza. Para iso se creou a fiscalidade, para redistribuir a riqueza, porque podemos facer que paguen máis os que máis teñen, e con eso prestar servizos públicos. Cando un o que fai é recortar os impostos, ten dúas solucións: recortar gastos ou incrementar a débeda. Vostedes elixiron as dúas opcións, porque a débeda se incrementou en 7.500 millóns de euros e recortaron o gasto. Por que é injusto? Porque nós decimos que paguen máis os que máis teñen, e cando o que se fai é reducir impostos e recortar gastos, quen paga? Os usuarios dos servizos públicos e as persoas que se acollen aos sistemas de protección social. Isto é, os menos favorecidos da sociedade. Ninguén lle gusta pagar impostos, pero eu lle emplazo a un desafío. Se en Rianxo fixéramos un referéndum hoxe, dicindo, preferimos pagar que as empresas, as grandes superficies comerciais paguen 4 millóns de euros e ter un centro de día, que diría a xente de Rianxo? Que dirían os do PP de Rianxo? Apostamos polo resultado, señor conselleiro. E iso é o que están facendo vostedes. Voulle dar un dato que a min sorprendeume. Vostede sabe que a recadación de impostos cedidos, patrimonio, sucesións, transmisións patrimoniais, de 2016 en Galicia, o liquidado, retrocedeu o 13,8% con respecto ao ano 2014. E sabe que nese tempo, no conxunto do Estado, se incrementou no 16%. Sabe que esa política fiscal que vostede fixo que recaudáramos 244 millóns de euros menos. E que ao mesmo tempo que reducía a recaudación, a débeda neses anos se incrementou en 888 millóns de euros. Esa é a diferencia entre a dereita neoliberal e a xente que sí, efectivamente, representamos a xente humillada do país. Deixe que lle diga, señor conselleiro, se ríe vostede de que fagamos unha proposta de que hai que recuperar o Fondo de Compensación Interterritorial. De verdad que non dou crédito. Que faga isto. Cando vostede chegou a gobernar, o FCI lle aportaba a Galicia 250 millóns de euros. Agora, sabe cantos son? 42. Perdimos 200 millóns de euros do FCI. Que un conselleiro de Madrid, do Partido Popular, defenda que non exista reequilibrio territorial, son quen de entendelo. Pero que vostede critique unha proposta para mudar o instrumento para o reequilibrio territorial do Estado español,
ou non o entende ou, en fin. Terceiro elemento, eso que di que non ten soporte legal. Nós o que estamos defendendo é que exista unha estimación rigorosa sobre os anticipos a conta. Señor conselleiro, cal foi a liquidación do ano 2015? Se trabucaron en 336 millóns de euros. Cal foi a liquidación do ano 2016? Se trabucaron en 442 millóns de euros. A favor por qué? Porque utilizan premeditadamente unha estimación á baixa para justificar recortes. Señor conselleiro, lle fago unha aposta nesta sala, no pleno. Cal vai a ser a liquidación positiva favorable a Galicia cando se liquide o orzamento do ano 2017 ou do ano 2018? Teremos 500 millóns de euros máis do que vostedes incluyen neste orzamento. E, polo tanto, nós decimos estimación rigurosa dos ingresos dos anticipos a conta mentras non se modifique o funcionamento actual claramente defectuoso e que a Comisión de Expertos de Financiamento Autonómico teñen plantexado que se mude. En definitiva, queremos unha política fiscal progresiva que busque os recursos onde están, nos grandes patrimonios, nas grandes fortunas, no capital transnacional, para que o dedique ao gasto público. Gracias. Frente a ese modelo, vostedes, dende unha posición neoliberal, reducen os ingresos públicos e iso nos leva a dúas vías, que vostedes siguen as dúas: recortes e débedas. Gracias, señor Lago. Eu paso